Gardas urbanos de gala e números de seguridade encárganse de manter a orden as inmediacións deste teatro, tendo que realizar grandes esforzos para conter o enorme xentío que espera coa maior impaciencia a chegada de Miss Galicia, Emilia Docet. Entre as máis belas mulleres que se presentan ao concurso de Miss España, figura esta encantadora señorita viguesa, afeccionada a lectura de xornais para estar ben informada, estudante de peritaxe mercantil e gran deportista. Emilia Docet representa a muller moderna sen renunciar á galeguidade. Esta obra que acabades de ver reflicte a extraordinaria vida de Emilia Docet e o seu vínculo co Partido Galeguista, que fundado a partir do 1931 acolle no seu seo os irmandiños e irmandiñas galeguistas. Por exemplo, Amparo López Jeán é a primeira militante do Partido Galeguista da Coruña, aínda que será máis coñecida pola súa vinculación coa Agrupación Republicana Feminina. Esta é a casa común de mulleres galeguistas e republicanas. A militancia máis destacada de Amparo López Jeán desenvólvese na Agrupación Republicana Feminina da Coruña. Nesta agrupación, fundada en 1933, Amparo López Jeán ocupa o cargo de presidenta e secretaria. Nada o 30 de outubro de 1885 en Culleredo, López Jeán será a primeira muller en afiliarse ao Partido Galeguista da Coruña en 1935. Amparo López Jeán, desde moi nova, dá mostras de unha intelixencia enorme porque, e, sobre todo, un espírito de traballo moi considerable. Hai que ter en conta que, por exemplo, con 13 anos, está xa obtendo o título de mestra. Fai o examen da reválida con 13 anos na Escola de Magisterio e despois fai o bacharelato aquí no Instituto, sendo unha das primeiras alumnas do Instituto da Coruña. Está entre as 10 primeiras mulleres que obteñen o título de bacharelato. E, sobre todo, nos vai a resultar un personaxe interesante a partir da súa actividade política. Amparo López Jeán pertence un pouco á burguesía coruñesa, filla de ensinantes, filla de profesores, mestra ela mesma, unha muller con moita formación e a primeira muller que se afilia ao Partido Galeguista na cidade da Coruña. Desde moi nova ela se inclinou polo mundo das artes, polo mundo da música, polo mundo da pintura e incluso na súa propia vida foi unha revolucionaria porque ela viviu co seu compañeiro e tuvo fillos e ao final acabou casándose única e exclusivamente por ceder ante a presión familiar, pero senón non o faría, é dicir que ela en aquel mundo, por eso digo que aquel mundo non somos capaces de imaginar aínda todo o que cambiou a vida das mulleres, porque neste período Amparo López Jeán era unha muller libre. Ela educaba as súas fillas en lingua galega, foi tamén presidenta da Agrupación Republicana Feminina, moi amiga de todo o galeguismo, pero tiña unha amizade persoal moi forte con Castelao. A vida cultural e política da Coruña tuvo un protagonismo inmenso, porque non só foron as irmandades, foi a creación da Asociación Republicana de Mulleres en Coruña, foi a súa militancia no Partido Galeguista desde o principio, e ademais eu creo que conseguiu algo moi importante que de reivindicar, que a Asociación Republicana de Mulleres da Coruña fora diversa e plural.
creo que tamén é importante, non é como mulleres quizás de ideoloxías algo diferentes, pero entendían, non, que se necesitaba xuntarse e co obxectivo que as movía, non, que era a defensa dos dereitos das mulleres, de aqueles xa conseguidos, decían elas. Por tanto, sabían que un dereito nunca é permanente, que tens que estar sempre aí experta e defendendo, e tamén decían daqueles xa conseguidos e de aqueles que temos que conseguir. Alí había mulleres que militaban no Partido Galeguista, había mulleres que militaban en Izquierda Republicana, había mulleres que estaban na Orga, e todas tiñan en común a súa defensa da República e dos dereitos das mulleres. Era unha sociedade aberta, plural, na que conectaban con outras asociacións da propia cidade, como a Sociedade de Concepción Arenal, a María Pineda ou as Irmandades da Fala. De feito, Amparo era socia das Irmandades da Fala. Eran xente que participaban ideolóxicamente dos valores que preconizaban as Irmandades. A vida de Amparo López Jean non volverá a ser a mesma tras o golpe militar que a sorprende en Soria. Alí estaba instalado o seu marido, o xornalista César Albajar, nomeado gobernador civil pola Segunda República. López Jean loitará na defensa do goberno democrático, bastión a bastión. Amparo López Jean vai a sufrir as consecuencias de ser muller de César Albajar, un dos políticos republicanos que, bueno, vai a exercer cargos públicos na Segunda República. Tras o triunfo da Fronte Popular, vai a ser nomeado gobernador civil de Soria e, por tanto, parte da familia vai a trasladar ali. O golpe de Estado vai a, do ano 36, vai a coller a familia dividida. Parte está en Coruña e outro está en Soria. César e Amparo están en Soria. Van ir retrocedendo a medida que os franquistas van conquistando o territorio. Van a pasar de Soria a Madrid, onde van a pasar moito fame. Van despois a ir a Valencia e de Valencia irán a Barcelona. O feito de que viviu moito tempo en Barcelona mantivo ali o partido, a sede do Partido Galeguista, e ela estaba ali permanentemente recibindo a xente que podía fuxir de Galiza. É dicir, tuvo un protagonismo enorme. Tras a caída de Barcelona, bueno, a caída de Cataluña, teñen que fuxir cara ao exilio. A trayectoria de Amparo López Jean en Francia é a mesma que moitos dos republicanos, non? Irán trasladándose un lugar a outro, estarán presos no campo de concentración de Argel-sur-Mer, terán que fuxir ante a ocupación nazi de Francia, e, bueno, pues, dun lado a outro, ao final acaba, van a esgotar a vida de Amparo López Jean, que vai a morrer, como di a súa filla, casi por depresión, ¿no? Morreu como consecuencia, digamos, de todo este sufrimento e este periplo de que un fillo quedara aquí, unha parte da familia estaba lá, o seu marido nun campo de concentración. Creo que tamén representa un pouco, non, desas mulleres con moita formación, con moito traballo aquí na Agrupación Republicana Feminina, unha muller con moita visibilidade na cidade, con moito esforzo pola súa parte en todo a nivel cultural, en todas as actividades cultural, moita formación tamén musical, e como logo pois, o fascismo barreu con todo iso. Para López Jean, a ese nivel, foi unha pioneira en todos os aspectos. Aquí, na Praza da Quintana, o 24 de xullo de 1934, celébrase o afamado Mitin das Arengas. Neste acto, que remata na estatua de Rosalía de Castro, participan as máis ilustres figuras da cultura galega. Vicente Risco, Otero Pedrallo, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao... Entre todos eles, unha muller está a revolucionar o galeguismo da época, Emilia Docet. Emilia Docet nace o 9 de xullo de 1915 en Vigo. Con 17 anos, preséntase a Miss España e gaña a final do concurso. As portadas da época acollen o seu triunfo. As súas declaracións a prol de Galiza revolucionan o galeguismo, que lle abre as portas de par en par. A insignia do Partido Galeguista regalouma ao partido porque son a súa afiliada. Eu vería con inmensa satisfacción
que todas as mulleres de Galiza levaran unha como a min no seu peito. A maior alegría da miña vida será cando a Galiza se lle conceda o seu estatuto. Grazas. Eu coñezo a Emilia Docet a través da prensa. Unha reportaxe de Diego Giraldez na que me chama a atención o titular. Algo así como Emilia Docet, a Miss España galeguista. Bueno, pareceme moi chamativo, despois de lelo, pues, a verdade é que me empeza bueno, a necesidade de contar esta historia, de profundizar nela, e aparte do material de Meroteca que nos facilitaron, pois, tivemos a sorte de coñecer a familia de Emilia e falar co seu fillo, e ter unha entrevista en profundidade coa que conseguimos aprender moito máis sobre ela. Emilia Docet é unha moza viguesa, nace en 1915. O seu pai é un indiano relativamente enriquecido na emigración en Brasil. E Emilia, nese sentido, é unha chica, unha nena privilexiada, porque ten acceso a un montón de facetas, diríamos, non propias ou características da nova muller, da muller típica dos anos 20. Deportista, nadadora, culta, que lee, que escribe, que se viste a lo garzón, non? É unha muller, diríamos, con todos os ingredientes para ser cosmopolita, para ser unha muller, diríamos, moderna, non? Desde moi pronto, na época das Irmandades, sempre se estivo pensando que tiña que haber referentes femininas, porque falecida Rosalía parecía que case non había figuras que fosen moi potentes e moi fortes, non? E de aí ese intento de creación, de xerar mulleres que puidesen arrastrar a outras mulleres ao galeguismo. No ano 1933 opta ao premio, ao concurso que se celebraba na época de Señorita España, o que sería Miss España. Primeiro gana o Miss Vigo, despois gana Miss Galicia e gana Miss España. E cando empezaron a facer entrevistas na prensa madrileña, na revista Estampa, nos periódicos da época, ela manifestouse por activa e por pasiva unha galega moi orgullosa de ser galega. Se daba toda unha serie de pistas, non? Máis que evidentes, de que o seu compromiso e a súa simpatía era do Partido Galeguista. Ela tamén resultáballe fácil chegar pois, a outros públicos que se cadra o Partido Galeguista porque era máis complexo de conseguir por toda esa publicidade, non, que lle daba pois, ser Miss España. Ben o entende así o Partido Galeguista, eu creo que nos temos que desde hoxe miralo un pouco máis alá, non, de eso de Miss España que parece algo rancio, senón esa muller do deporte e esa muller que de alguna maneira o decía sempre nas súas entrevistas, que ela era militante do Partido Galeguista, sabe da importancia, non, desa visibilidade que ela ten, pois, e que pon o servizo dunha causa, o servizo de Galiza, non? Vai ser utilizada, creo que moi legítimamente, polo partido ao que ela estaba afiliada, que é o Partido Galeguista, para, por decirlo así, facer propaganda, non? Decir, as mulleres modernas, as mulleres cultas, están no noso partido. Hai unha foto preciosísima en Vida Gallega, cando ela chega de Madrid, non sei se dun dos certámenes estes de beleza, ou tal, a Vigo. Bueno, é un acto multitudinario. Eu non sei se o Celta hoxendía conseguiría tanta xente, porque é unha foto impresionante. Tú non te podes imaginar o que é Vigo cheo de xente recibindo a esta muller. E por que era? Bueno, porque ela simbolizaba tamén un pouco Galiza naqueles anos. Esa Galiza que a través do galeguismo estaba conquistando dereitos e un ser de seu. Por tanto, Emilia era esta muller. A ver, algo que me fascina de Emilia Docet é que con 17 anos puidera soportar, é a palabra que me ven, este papel, o papel de Miss Galicia primeiro e logo Miss España. Soportar ese tipo de compromisos e protocolos que exixía o concurso e logo saber darlle a volta, aproveitar algo aparentemente frívolo e convertilo en algo político. Eso que a mí me gusta dela. Nas revistas que lle fixeron moitas entrevistas, eu falo de Vida Galega, de Vida Gallega, pero máis porque claro, tiña un protagonismo importantísimo e máis neses anos, pois ela aproveitaba para falar de Galiza, non? E claro, eu creo que o mitin das Arengas é un exemplo deste protagonismo. O sea, o primeiro mitin que o Partido Galeguista fai
en Santiago de Compostela, nas vísperas do 25 de xullo, Día da Patria Galega, o día que daquela se chamaba o Día Nacional de Galiza, simbólicamente na capital que tería que ser, unha vez o Estatuto desenvolvido, de Galiza, que era Santiago, na Plaza da Quintana, na Praza da Quintana. Bueno, pois que ela fale neste mitin, faga unha arenga, que así se chamaban, un faladoiro que chamaríamos hoxe, pois non é por casualidade. É porque ela falaba. Aparte de prestar cara, falaba. E decía cousas importantes. Emilia Docet ten 21 anos cando estoura o golpe militar. Levaba 3 anos militando no Partido Galeguista e revolucionando a actividade política. Mas coa chegada do terror, ese fervor apágase e tórnase nun silencio permanente. Empezar a guerra, ela queda en Vigo, ela e unha irmá donan sangue para 2 soldados do exército de Franco feridos en setembro, me parece que é, do ano 1936. O seu pai, este indiano enriquecido no Brasil, é un dos membros da Garda Cívica, que era un corpo paramilitar profranquista que funciona en Vigo. E a partir dese momento, pois, Emilia Docet casa no ano 40 con Novoa e, evidentemente, todo vínculo co galeguismo que saibamos desaparece. A sublevación militar, e moi especialmente en Galiza, foi terror desde o primeiro día. O sea, desde o 20, 21 de xullo, foi terror. Asesinatos, morte, gavias cheas de sangue. Entonces aí hubo diferentes reaccións. Hubo xente que pudo fuxir e hubo xente que colleu moito medo. Seguramente que formou parte desta xente que optou polo silencio, por non destacarse, porque o medo é libre e non todo o mundo ten a mesma valentía. Entón, eu creo que no caso de Emilia Docet, hai que cumpriría saber exactamente o que pasou, porque claro, o feito de que falen por ti outros é complicado e é difícil. O que sí é certo é que ela calou completamente. Non sabemos si con terror, con medo ou simplemente por sufrimento. Sí que hai unha Emilia Docet de antes da guerra e unha Emilia Docet de despois da guerra. Non volvemos a ter noticias de ningún elemento, diríamos, de compromiso galeguista pola súa parte. Pero negar que antes da guerra tuvo ese compromiso me parece que non corresponde á verdade. Y para que España no volviera a verse rota, pobre y despreciada, había que quitar de España a los extranjeros que querían mandar en nosotros y quitar del gobierno a los malos españoles. Y para hacer todo esto, el general Franco comenzó el 18 de julio de 1936 la Guerra de Liberación. ¡España! ¡Una España! ¡Grande España! ¡Libre! ¡Arriba España! A figura de Emilia Docet aínda é controvertida a día de hoxe. Coa chegada do golpe, o seu vínculo co galeguismo quedará entre o silencio e o interrogante. O terror perseguirá tamén as demais irmás. Veñen tempos de represión, pero tamén de resistencia.